Uns inquilinos dun inmoble de Pontevedra atoparon no seu fallado un artefacto explosivo de tamaño medio e enferruxado. Os TEDx da Policía Nacional están estudando a peza. Todo apunta a que está desactivado ou percutido. Unha das donas do inmoble lembra que xa atopara no seu día roupa e placas militares e que no inmoble viviran hai décadas 3 membros do exército. Subimos o terceiro andar desta vivenda de Lérez cunha das súas propietarias, Teresa Calvo. Aquí, a carón da Roldana para subir a compra, están os fallados onde apareceu o artefacto. De dimensións medianas e bastante enferruxado, polo que parece ser bastante antigo. A Policía Nacional de Pontevedra di que todo apunta a que estea xa detonado ou percutido. Malia todo, os artificieiros do TEDx pontevedrés levárono de aquí custodiado nunha gran caixa metálica ante o abraio da veciñanza. Pois sí, vimos dúas patrullas da Nacional e despois chegaron dúas máis. Sorprendeuche? Home, sí, pero pensei que sería algo en plan, pois a mellor algunha pelexa ou algo de, eu que sei. Pois non teño nin idea, algo de a mellor algún tipo de maltrato. Pensei niso, a verdad. Non en que houbera un artefacto. Non lle sorprendeu tanto a Teresa Calvo, copropietaria do inmoble que alugara un dos terceiros hai 20 ou 30 anos a 3 militares moi novos, destinados en Pontevedra. Estiveran pouco máis dun ano e naquela limpeza xa atopara no fallado roupa militar e placas. Non reparou daquela no artefacto que agora uns inquilinos atoparon tras un arcón conxelador. A uns militares, sí. Non sei se eran 3 ou 4. Sí. E isto apareceu no fallado agora, non? Agora, claro, porque quedou sin limpiar. Non. Eu xa topara roupa de militares. Sí, que tiramos todo a basura, claro, por suposto. Que roupa? Roupa de militares non che podo dicir, destos monos, con chapas, con cinturóns, con estas cousas, pero nada máis. Tiramos con todo. Está certa de que daquela non aparecera ningún artefacto, non? No, nin o vimos, no, en absoluto. Nin o vimos. Pero bueno, agora apareceu porque, sabe Dios, estaba metido, parece ser que detrás dun arcón. Os inquilinos deron aviso 112, que foi quen organizou o operativo integrado por Policía Autonómica e Nacional. O artefacto ten forma de bala, aínda que as súas dimensións son sensiblemente maiores, segundo nos dixo quen o puido ver.